Ola de novo a todos, atopamos aquí outra vez no Gatañal. Estamos a piques de comenzar a final de Copa Cadete masculina e atopame aquí con Toni García e con Alex Seijo, entre adestradores do Xiria e do Culleredo. Entón, imos a preguntar un pouquiño, Toni, como levades esta pretemporada? Esta pretempada, este inicio dos adestramentos despois deste verán? Bueno, pois sobre todo con moito calor, non? Empezamos o día 1 de agosto polo tema xa deste partido, pero sobre todo pola fase de clasificación, que cada ano é un poquinho antes, e sobre todo para conxuntar o equipo, non? Suben rapaces de infantiles, rapaces que xogaban o ano pasado no equipo B, e bueno, este ano intentamos facer agrupalos bastante en este equipo. Temos que salir con este equipo e bueno, moi contento polo traballado hasta ahora. Genial. E vos, Alex, como afrontades este partido, esta final de Copa? Bueno, pois este partido afrontamos con moita ilusión, evidentemente. O grupo va a ser o primeiro partido que xogue esta pretemporada, que é mellor posible que un partido competitivo, un partido que xa de competición. Así que nada, moi contentos, eu moi contento co grupo, tamén empezamos a entrenar o 1 de agosto, un grupo comprometido, moi intenso, así que nada, a disfrutar deste partido e a pasar o mellor posible, e ainda encima un derbi coruñés nesta final. Fantástico todo. Pois moitas grazas aos dous, desfrutar do partido e moita sorte. E nós vémonos despois no descanso. Estamos, a presentación de un e de outro equipo para, recordamos, esta presentación de
Notade aí a Xoan, rapaz con unha raza bestial, un zurdo moi a ter en conta que xa esta presentación do equipo vermello. Paso tamén a presentación dos colexiados. E tamén iremos ahora coa presentación co himno galego, que tamén envolve a esta Copa Galicia. Pois aí está o protocolario himno galego nestas celebracións, nestes trofeos da Federación Galega de Balonmán. Que concentración dos dous equipos aí escoitando o himno, facendo patria. Como os vexo xa non parece pretemporada, os vexo todos moi concentrados, moi preparados para a loita. Nada, no demarraje desta temporada 23-24 para xa coller tensión e xa non deixala hasta maio, junio. Aí temos reflexados tamén quenes van a ser os xuíces deste partido. O delegado federativo con Rivera. E xa recollendo as derradeiras instruccións. Temos aí a alineación do Balonmán Culleredo nas pantallas. Tamén aí a Siria. E xa lles podemos decir tamén a todos os aficionados que estén cerca de aquí do pabellón do Jatañal de Cangas do Morraso que se poden acercar xa se queren vir a comer, porque xa cheira un pouquiño culinario, xa o ambiente aquí. Sí. Nas portas aquí do Jatañal, como últimamente nos teñen mal acostumbrados, o día que nos falte a ver a donde vamos. E nada, que vos podedes acercar, que xa está o balonmán aquí facendo acto de presencia. Increscendo aquí no templo do Gatañal.
Golazo de Diego Piñeiro, que ven esa transición do Culle, que obliga que se ponga dos a nada José máis. Antonio García a solicitar un tempo morto para o Siria. A ver si escoitamos a José Antonio. Vale, a ver, cancela. Mandamos. Permuta con cruce. Permuta yéndose adentro incluso. Mucho más abierto. Pivote. Estamos aquí. Partimos de aquí. Vale, partimos de aquí. Cuando haga la permuta te cambias de lado. Vale, te cambias de lado. Partimos de ahí, vale. Tenemos que ampliar muchísimo más. Vale, muchísimo más. Lucas, que decimos el otro día, vienes también. Si ves que este jugador bota, que este jugador está muy abierto, muy parado, vienes a recibir aquí. Vale, en carrera. Vale, Varela, más tranquilos. Jugamos más. Para abrirlos y jugárnosla por el centro, ¿de acuerdo? Mucho más. Vale, venga, en defensa tenemos que salir un poquito a tocar. En el pecho, por lo menos. Vale, venga, vamos ahí, chavales. Va, venga. Estaban as verbas de José Antonio cara aos seus pupilos. Sí, ese toque de atención para volver ao de antes, non? Correcto, é que a dinámica non lles vai a afectar agora, non? A dinámica empezou moito mellor o Xiria e agora que xa colleu temperatura o Culleredo, pois ten que o seu entrenador José Antonio ten que ordenalos para que teñan outra vez as ideas fresquiñas. A 2 goles nada máis o Xiria agora. Pois poñendo balón en movimento equipo verde novamente. Marcos, Nico e Andrés Pedreira nesa primeira línea. Marcos recibindo, querendo zafarse da súa marca como xirou. Vai a sacar 2 minutos, vai a xiro. Con que potencia, con que potencia aí nos 9 metros ese giro que provoca pois a exclusión agora do xogador 18 de Xoán Bello para o Culleredo. Como si fuera un desparafusador mecánico. Pero sí, lle dou un giro importante, L5S1 trascáronme. Balón cara ao extremo, escapa o balón aí a Unai. Bola viva. Queda o balón igualmente Siria. Quería buscar aí na línea de 7 metros Nico Andrés. Como miraba Nico xa, de reollo así a seu compañeiro pivote Andrés. Recibiendo outro Andrés Pedreira no lado dereito, balón cara ao extremo. Golazo, que ven esa visión de xogo. Impresionante esa habilitación aí de Nico para o seu extremo. Pois xogando novamente o equipo do Siria, perdón, do Culle. Teo. Balón para Hugo, que ven ese 1 contra 1 apoyado en ese bloqueo de Diego. Fantástico gol de Hugo Rodríguez. Boa xogada colectiva. Pois como están igualadas as dúas plantillas aí no 40-20. Como se igualaron xa as forzas. Ahí va Nico zafándose con fortuna. A seguir el balón para Osiria. Poniendo balón en un momento, estamos en superioridad para Osiria. Hierro de Osiria en esta superioridad. Pero Nico que ben ten aprendido que ese gesto de dar a continuidade ao seu compañeiro no lateral, pero no último momento defensa impar do Culleredo fai que ese pase ao extremo. Que ben se desdoblou aí Diego, que ben asistiu o seu compañeiro, pero ben maior todavía a defensa do Siria. Iago, que ben esa penetración a parada de Xano, pero consigue o rexeite Teo. Primeiro gol para Teo. Fíjate, remando os pouquiños, Culleredo que tuvo unha distancia por debaixo, o sea, tuvo 6 goles abaixo con respecto ao Siria. Mira, a falta de menos de 5 minutos están a 1 gol nada máis. Que ben ese pase a Marcos. Recollendo unha man e o gol de Marcos. Como se desdobla aí Marcos,
Que venga defensa, qué maravillosa defensa de Saúl. Venga contra Saúl, gol de Saúl. Con qué violencia lanzou o balón nesa escuadra. Sí, eso que descoordinara un pouquiño que eran os pasos, tuvo que saltar de 8 metros a pé cambiado para non provocar os pasos. E que ben finalizou. Hugo, para Iago, que ven esa penetración de Iago, balón o pau, queda yo reseite novamente a Oculle. Outro pau, Outro pau e novamente aí recolleteo. Pois ahora que o Culleredo está vivindo un pouquiño desos rechaces que está recollendo. Balón de Saúl cara ao extremo, golazo. Novamente esa continuidade por el lado dereito, aquí non hai tempo que perder. No, ahora momentos de desemparar, digo. Hugo, ven ese amago buscando a penetración, vai a haber golpe franco. Vamos a chegar os últimos 3 minutos deste primer tempo, cando xa están os motores a 90 grados, nos dous equipos xa funcionando a pleno rendimiento. Desdobla o extremo dereito do Culle, Iago. Hugo recibindo, buscando esa finta de brazos, esa penetración por o lado esquerdo. Anulada acción por golpe franco. Ese lanzamiento de Hugo Rodríguez, que quien recibe nuevamente. Balón para Iago, no cruce. Recibiendo Joan, Hugo, balón cara ao extremo. Tocou Xano, pero entrou o balón. Chorando, pero ao fin ao cabo rebasou esa línea de portería para volver a distancia a 2 para o Xiria, que ataca con posesión de balón. Gol que consiguió hoy Roiden de extremo. Uy, que ben soltou. Que deu o balón para Hugo, quere correr o Culle. Iago vai a buscar ese 2 para 2, habilitando hoy o erro no pase. Quere correr aí o Xiria. Recibindo Nico. Otro Nico, erro no pase, vai ahora o Culle, quere matar esta contra, paradón de Xano. Se relajou un pouquiño nese contraataque Xoan Bello, perdeu un pouquiño de ángulo, moi ben. Y vemos a repetición, ese rectificado que ben aguantou arriba Xano. Pois sí. Pois ocasión para poñerse aún que desperdicia o Culleredo. En menos de 2 minutos xa para finalizar estos primeiros 30 minutos. Vai a poñer o balón en movimento Marcos. Para Nico Mejuto. Recibiendo Saúl, buscándose 1 contra 1. Mejuto nuevamente. Fuerte aí nese aviso centro. de pasivo. Nese centro aí moi ben Roy defendendo. Un Saúl que se levanta buscando otra vez ese fly, a invasión de área. Ese fly frustrado aí que chegaba balón ao extremo, pero coa invasión de área, cambio de posesión. Menos de 1 minuto. Pode ser a derradeira posesión do primeiro acto. É ocasión para o Culleredo de deixar en un solamente. Pérdida nese bote. Que ben ya roubou aí Marcos nese bote. La posesión para Osiria. Menos de 20 segundos. Saúl. Mejuto quería habilitar o balón ao pase ao extremo, pero non foi quen de sacarlo. Boa defensa, menos de 10 segundos. A ver que fai, hai que ben. Nico recupera. buscaba aí a Marcos. Ven a contra do Oar. Vai a ver. 2 minutos. Cando solo falta 1 segundo para a conclusión deste primer tempo. E 2 minutos para o defensor do Xiria nese intento de contra de Culleredo. E 1 segundo. Que se pode facer en 1 segundo, Berto? Desde o medio do campo. Vamos a ver con que nos deleitan, pero máis normal é que non de tempo a nada. De que non cheja o balón ao fondo da... Está rematado o tempo e agora sí buscarán un lanzamento directo.
Ajá. Non sacan o golpe franco, e lanzamento directo. Pois bueno, evidentemente non daba tempo para un pase, entón, bueno, maximizar as posibilidades, digamos, non? Moi lonxe, desde o centro do campo. 20 metros de distancia. E a ver... Hugo no lanzamento Era moi fácil. sin xelo para Sano. Pois bueno, principio do partido mellor para o Xiria, pero Culleredo repúxose perfectamente para deixar esta distancia nada máis en 2 goles, perdón. Pouquinho a pouco, sí, o Xiria, perdón, o Culle, pouquinho a pouco foi con a temperatura ao partido. Sí, subindo pouquinho a pouco esa intensidade, entrando máis en xogo, máis xogadores, evitando esas individualidades que lle estaban dando moitos erros. Sí, parando un pouquiño o ataque de Marcos, non? E de Nico. A verdade que boa actuación dende un e de outro equipo que así deixa o electrónico con ese 17-19 que campea agora o descanso. Vamos aí como se vai uns xogadores coseando. Sí. Cousa que, bueno, non nos gusta nunca que haya lesionados, e menos todavía así a principio de tempada, non? Porque sí, estamos en pretemporada aínda. efectivamente, aí están moito esas cargas físicas que están tendo todos os equipos para chegar ao 100% a esta primeira xornada de Liga. E aquí collendo estes trofeos, estes torneos de pretempada todavía a medio preparar. É importante que os entrenadores tamén lles transmitan aos xogadores que non deixa de ser pretemporada, que isto é formación aínda para o que é a temporada que está vindo. Pois vamos a ver se agora non nos traiciona o sonido. Temos a Cati con protagonista, con 2 árbitros aí na pista. Cati, bos días, damos este paso. Pois temos problemas outra vez aí, a ver se agora sí. A túa trayectoria como árbitro? A min gustaríame chegar ao máis alto, pero de momento prefiro centrarme cada tempada, seguir mellorando e aprendendo dos errores. Moi ben. O teu soño, André? Pois se dá o caso pois chegar a Nacional e logo pois xa verei. Todo o que veña, ali apuntamos. É benvido. Moi ben. Ainhoa, ti a corto prazo, que agardas desta tempada? Aprender, mellorar e sobre todo dar o 100% en cada partido. Moi ben, moi boas respostas. Isto traíano un poquinho preparado, creo, pero bueno, non nos imos meter aí. Nada, vamos vos deixar coa segunda parte deste encontro nuns minutiños e vémonos despois coa entrevista aos seguintes adestradores.
Segundo acto. Atacando xa o balonmán Siria. Metemos o balón para Nico Marcos novamente, Mejuto no lado dereito. Marcos querendo zafarse da marca aí de Canedo. Nico no 1 contra 1 con potencia, ben parado, ben defendido. E como é capaz Nico de soltar e despois de ser tocado, caíndo, pero él solta o brazo. Nico, lanzamento a parada de Hugo Rodríguez. Hugo Díaz, perdón, temos un lío de 3 Hugos neste equipo de Culleredo. Aí está Rodríguez, sí, percutindo, conseguindo gol. Moi ben, metendo todo o corpo aí, todo o peso do corpo. O cuarto gol de Hugo Rodríguez. 18-19. Mais un para Hierros Varela, Urbieta, balonmán Siria. E atacando o equipo verde. Marcos buscándose 2 para 2. A superioridade da defensa do AR. Que como se gira. Está Nico para Marcos. E novamente esa defensa de Hugo Rodríguez. No auxilio tamén hai Jaime. Aí vai Marcos. Andrés Marcos querendo armar o brazo. Mejuto, aviso de pasivo. Nico que recibe. O lanzamento de Nico Petana, cruceta. Pero golpe franco. Vai recuperar xa o xogador excluído. Brazo arriba. Como saca esa cadera. Ese lanzamento con potencia. Antebrazo potente. Para volver a 2 a distancia a favor do Siria. O gol aí de Nico. Quinto gol para él. Hugo Rodríguez, balón cara al lado esquerdo. Chega o balón a Iago. Ese ha sido un pequeño golpe de Mejuto na faciana. Y ahí está Rodríguez, que nuevamente para verde. De Marcos, el lanzamiento de Marcos, con qué potencia salió de esa finta, pero non atopou o arco. Xoan Canedo buscando o eu contra o mundo. Aí golpe franco. Sí, había moita metralla nesa defensa para Xoan. Xoan buscaba cara fora, venga, e a falta de Nico. Que como mete o corpo, non se amilana ante a maior antropometría dos defensores. Que bo lanzamento aí de Roy. Ben apoio. Para volver a un, aquí o que se despiste, cuidado, dalle alas ao rival, E onde va outro lanzamento potente que agora tocou a defensa, foi capaz de blocar, chegou Mansiña ao porteiro e ataque para poñer as tablas para o Culleredo. Hugo, Xoan con Hugo. Roy, lanzamento de Roy, non atopou o arco agora mesmo. Un pouquiño precipitado, se queixa do contacto, pero non había contacto nos brazos, un sutil contacto que desequilibrou para non poder localizar e frustrar esa posibilidade de empatar o marcador. Pois posibilidade do Siria para incrementar a distancia, levala novamente a 2 goles. Pero interesante está o partido. Aí buscaba ese impar, a parada de Hugo. A parada de Hugo. E os porteiros que hai veces que nos olvidamos e que tan importantes e trascendentes son para os resultados finales. Como mete o hombro. Vai a ver 7 metros a favor do Culla en esa penetración de Xoan. Moi ben, Xoan aí. E vai novamente Jaime. Lanzamento superando a Daniel. Cuarto gol de Jaime. 20-20. Pois empate despois de moito tempo, cando van ser casi 5 minutos deste segundo tempo. Empate outra vez. Despois do minuto 0, claro. Outra parada de Hugo no lanzamento de Marcos. Sabemos que cando as porterías se activan, dan alas ás súas defensas. E por suposto, por extensión, aos ataques. Que ven chegando dende atrás aí Roy.
Agarra no lanzamento a parada de Dani. Moi ben aí, ahora porteiro. Mejuto penetrando, vaya paradón de Hugo. O el momento de porteiros. Aquí sabemos cando un porteiro se activa, outro se pica. E pode ser momentos de non ter que sumar nos marcadores. Vaya paradón de Hugo. Y atacando nuevamente el equipo de verde. Alemán Siria. Saúl, que ven asistiendo aí Andrés. Que tempo lle dou nese salto para fijar un pouquiño os defensores e habilitar o seu... como se atreve Xoán. Intentando ese lanzamento exterior por riba de defensas moito máis altas que a él. Xoán que xa o ano pasado na Final Four en Culleredo demostrou esa garra que ten. Que ven ese 2-2, que ben recibe Jaime, que ven o gol de Jaime Serrano. Mellor aínda asistencia que recibiu. De novo empate. Nico, parada novamente de Hugo. Pois leva 10 paradas Hugo Díaz. Sí, o Siria ahora un pouquiño precipitado neses ataques, querendo pois canto antes sin buscar e sin elaborar, digamos, esa posibilidad. Quería correr o Siria. Recupera balón. Ahí está José Antonio García nuevamente solicitando un tempo morto para o Siria. Para poñer un pouquiño de calma seguramente. Vamos a ver se escoitamos a José Antonio. Temos aí Ahora sí. Vale, vamos a intentar ampliar un poco más. Cuando sales a recibir no me botes el balón, que los paras a todos. Suéltala. Solo no botas cuando vas a lanzar. Pero no tienes que botar nunca. Suelta la bola y sigue circulando de vez en cuando. Hasta allá y vuelves otra vez al tuyo. Vale, vamos a abrirlos un poquito. Vale, si no, nos metemos todos en el centro y ahí no hacemos nada, ¿de acuerdo? En defensa hay que empezar a tocar un poquito más los dos centrales, ¿vale? Un poquito más. Cuidado aquí, cuando te entra con el tal, no te dejes el salvador. No te la va a pitar, no se la va a pitar. Ya fueron dos. Vale, venga, echarle ganas. Venga, ¿estamos? ¡Va! 1, 2, 3, Siria. Un pouquiño tempo morto de calma, sobre todo, de volver a collerlle o tino e o tempo ao partido. Sí, incidindo neses pequenos detalles que moitas veces os xogadores polo ímpetu do marcador e eso, vendo que o Culleredo pois foi capaz de neutralizar unha distancia que tiña o Siria, pois ordenar un pouquiño esos detalles na defensa, sobre todo de Siria, perdón. Pois opción do Siria para poñerse por diante. Nico Mejuto recibe Marcos. Nuevamente Mejuto escupe ese balón. Balón cara a Saúl no extremo. Oye. Saúl. Esa bandeja de baloncesto casi, ¿eh? Sí. Sí, señor, como marcou esos tempos e fijando moi ben o porteiro para despois superalo con esa vaselina. Ahora sí, con potencia. Un gol de Yago dentro extremo. Pois Yago, que ahora con un lanzamento, cunha gestoforma perfecta e capaz de batir e poñer outra vez as tablas. Creo que vamos a ter un marcador así hasta o final. Si queríades emoción, pois no marcador aquí está. Marcos, que ven habilitando o seu pivote, vai haber golpe franco. Moi forzada esa opción, pero como sabía que estaba aí San Andrés situado. Nico sacando o seu pivote, vai a recibir Marcos para cambiarse ao ritmo do xogo. Marcos penetrando, que ven Andrés. Que asistencia para Andrés, como remacha Andrés Pombo. Si aí que Jaime nesa defensa despistouse un poquinho no deslizamento de Andrés, moi ben habilitado polo seu compañeiro. Outra vez o Siria por riba, un gol. Atacando Culle. Hugo, 2-2 con Jaime. Que recibe Roy. Xosé, balón cara ao extremo. Non se atreve aí Diego. Xosé,
Roy lanzamento en apoio por enriba de Marco. Foise un pouquiño arriba ese punto de mira. E ataque para o Xiria para tratar de poñer 2 arriba outra vez o seu equipo desde Saúl, que para donde hubo. Como ya aguantou ese armado contraataque. Ahora Xuan. O gol de Canedo. 23-23. O partido que vai collendo temperatura, ritmo e o marcador axustadísimo, máis imposible. Atacando de novo os da comarca de Bergantiños. Menjuto buscando ese 2-2, balón para Saúl. Non se atreveu no lanzamento despois da última parada que lle fixe Hugo. E como buscaba aí Nico ese desdoblamento do seu compañeiro de Xavier. En Xuan, que ven Xavier na xuda. Golpe, xa iba Xuan directo. E si lle pechaba o defensor habilitar o seu compañeiro no extremo. Roy. Xuan vai a buscar ese 2-2 con Jaime. Aunque non recibe. Xuan penetrando, sacando gol Canedo. Que finta o seu fuerte ten esa zurda que non perdona para que o Culleredo por primeira vez no partido, se non me equivoco, por riba. Nico, balón para Andrés, toca Hugo e quedou coa pelota Hugo. Como limou aí con esas uñas o porteiro ahora de Culleredo, que se ve por primeira vez diante no marcador. E a ver como xestiona o Xiria pois esta primeira vez que se lle pon o Culleredo por encima. Canedo. Vai a ver, invasión de área do pivote. Balón de Menjuto, quería correr o Xiria, pero ordena sacar de máis atrás. Izan Saken saca. Ataque para Xiria para tratar de empatar. Queda moitísimo partido por diante todavía. Sí, moitísimo partido ainda. Pero xa vexo os dous equipos que eso, que máis sea capaz de conservar esa eficacia, esa tensión. Que ben Marcos e outra vez Hugo. Que lle escolle moi ben a intencionalidade nesos dous últimos lanzamientos sutiles, sin potencia, querendo en un acto de reflejos o segundo consecutivo aí para o porteiro de Culleredo. Pues le voy a contabilizar as 13 paradas a Hugo. Marcos que rouba o balón, Marcos na contra, Marcos superando esta vez si a Hugo. Moi ben esa contra de Marcos que rouba el desde a súa defensa. É capaz de batir para poñer as tablas de novo no marcador. Ben Canedo, balón para Roy, lanzamento de Roy, que ven a defensa de Nico. Moi ben, interpoñéndose aí, sin incurrir tampouco en 7 metros. Ahora que lle buscaba o cruce, non entendeu o seu compañeiro. Roy, vaya lanzamento de Roy, con qué violencia, superando a Izan. Ese amago de continuidade aí no centro habilitoulle espacio para lanzar e batir de novo o porteiro do Xiria. Movendo de novo o equipo do Xiria. Saúl, buscaba unha frivolité. Sí, soltou o balón aí pensando que o golpe franco estaba ganado, pero esas continuidades que as arbitraxes ahora para promocionar ese espectáculo fixo que perdera o balón ahora o Xiria. Pois ataque para poder poñerse 2 arriba o Culleredo. Lanzamento e moi ben parado ahora por Izan. Pois momento de igualdad total. Hai ataques errados, ataques cando os dous marcan os dous equipos, é axustadísimo o resultado. Aí Marcos, o lanzamento de Marcos non atopa o arco, aí golpe franco novamente para o Xiria. Aí está Nico co balón.
Buscando cara afuera, va a haber pasos. Sí, Nico, que en primera instancia no fue capaz de encontrar sitio. En esa segunda intención incurre en pasos. Nuevo ataque para Culleredo. Hoy que ven forzando otra vez a mesma maniobra anterior, querendo facerlle creer a defensa que iba a facer un cruce para o seu compañeiro. Está Andrés Pomo querendo recibir, balón que debe chegar ao extremo, non consigue recepcionar, pero que ven esa continuidade do equipo do Siria. Iba perfecta, solo faltou esa recepción dese balón para xa estar disparando a portería. Ataque para o equipo vermello. Hugo con Roy, que ven ese impar de Nico. Moi ben, Nico, que listo estuvo. Mellor todavía Hugo, como lle roubou a carteira Hugo. E devolve, lle dixo Hugo. Roubaste en primeira instancia, pero era miña. Moi ben ese pique, Culleredo, que ten 2 goles arriba. Outra vez ahora Marcos, a portería está Valeira. Marcos, o gol de Marcos. Sí, se vai a ver exclusión para o porteiro. Por intentar roubar ese balón, ese contacto. Deliberando. Si, algo máis aí a burocracia que tarda. A ver, sabemos que o porteiro fora da portería sempre non pode tocar o xogador, non? Neste caso está volvendo, non está indo un contra outro. Sí, eu creo que ese matiz pode ser válido. Bueno, ainda así son 2 minutos considerados pola arbitraxe. Que foi un toque sutil. Aí está, vemos como rouba Marcos, aí na repetición, como se vai en bote. Hugo que estaba no banco. Aí simplemente foi tratar un pouquiño roubar o balón. Sí, de molestar. Bueno, si o reglamento di así, que o ignoro, Berto, non podo definirme nesta acción. Porque se o reglamento di que o contacto do porteiro fora da área cun xogador é exclusión, pois como os contactos nas facianas, non? Nas caras, que a veces son sutiles sin querer e tal, pero son sancionados igualmente. Pois 2 minutos para o porteiro, para Hugo Díaz. Inferioridade para o Culle, balón que se vai fora. Nese lanzamento de Roy. Igual interesaba un ataque un poquinho máis largo a estar en inferioridade, pero bueno, sabemos que os xogadores cando ven a ocasión, o instinto lles pode. Cambios no equipo do Siria. Marcos, Nico quería buscar ao seu compañero Andrés, o balón cara ao extrema, parada de Hugo García. De Hugo. Pois para axudar ao seu equipo que está en inferioridade e non deixar que o Siria empate ahora mismo. Cando xa pasamos o Ecuador do segundo tempo, ahora xa os ataques son máis importantes. Xoan, balón para Diego. E pasos, quedou. Fixoselle de noite. Sí, exactamente, estaba pensando a frase. Fixoselle de noite. Moi ben a defensa aí, pechando todos os posibles pasos e el agotando o ciclo dos propios pasos. Atacando novamente, que ven Marcos cara ao extremo e balón que peta no corto novamente. Segundo erro de Rubén. Moito espacio tiña aí Rubén e non foi capaz tampouco de sacar a súa mellor versión para poder poñer o empate no marcador. 2-6, 2-5. Superado xa o Ecuador do segundo acto. Atacando, ven aí que ven Roy. Xoan, Iago. Xoan vai a forzar ese 2-2. Roy, o lanzamento, petou no longueiro. Até cambiado, sorpresivo ese lanzamento. Tira moito dese recurso Roy nese lanzamento en apoio. Nico que ven. Precipitación ahora de ataque de Siria. Recuperou xa a igualdade no campo Culle. Factor que fai que Alejandro Seijo solicite tempo morto para o Culle para abordar unha novo micropartido agora que está por diante. Vamos a escoitar a Alejandro. No está siendo efectivo en sus lanzamientos. Vale, pues cambia la estrategia y en vez de ese lanzamiento
finta el punto fuerte, que eres muy fuerte en ese aspecto. Y la continuidad, vale. Nos olvidamos de lanzar en ese momento. Por favor, 2 acciones que hemos hecho allí de la permuta, más la devolución y el corte del pivote, 2 buenas acciones. El punto débil defensivo está allí ahora. O hacemos esta acción, o apretamos... Sí, o hacemos esta acción, o apretamos en calle simplemente al impar para ganar una acción aquí. Hay que desequilibrar la defensa para finalizar allí. ¿Vale? ¿De acuerdo? En defensa está muy bien, seguir tocando, seguir jugando los desplazamientos defensivos. ¿Vale? Vamos, tío. Venga, va. 1, 2, 3, cuye. Aí as verbas de Alejandro Seijo cara aos seus xogadores, incidindo ya un poquinho tamén aí a Roy en cambiar esa forma de disparo, o sea que non está conseguindo éxito neses lanzamentos en apoio, pero sí que pode superar en finta ao seu defensor. Pues vamos a ver como é. Hugo, Roy, aí está nesa finta, vaya parada de Izan. Moi ben, se foi ao largo aí. Se queixa un pouquiño aí Roy, pero contacto, o lanzamento foi limpo. E moi ben que se foi aí Izan ao seu largo. Nico con Marcos, Nico con espacio. Buscando a finta, buscaba aí Andrés, que ben se quedou Hugo coa pelota, que ben defendido ese 2 para 2. Sí, porque deslizaba ben o pivote do Xiria, pero esa man sutil interceptou o pase. Ordenando xa aí o seu equipo Roy. Hugo con Xoan. Roy novamente, que ven ese amado lanzamento de Roy. Non se atreveu na primeira instancia, pero en segunda ven aí polo centro, 8 metros, e bate a Izan. Pois 2 arriba po Colleredo. Cambios aí no equipo de José Antonio. Nico sacando a Andrés. Pedreira. O balón, vai a buscar ese 2 para 2, esa penetración. Buscaba ahora pase a outro Andrés. A Pombo, pero non consigue conectar. Golpe franco para Osiria. Aí vai Nico, lanzamento de Nico a parada de Hugo. Pois Hugo, que tamén se está definindo como un dos actores principales para esta remontada que fixo Culleredo e conservar, o sea, esos 2 goliños arriba cando van a faltar solo 10 minutos para desenlace do encontro. Golazo, que golazo do outro Hugo, de Hugo Rodríguez. Pois ese lanzamento a pé cambiado, sorprendendo a defensores e porteiro. Para poñer en 3, máxima para o Culleredo. Xa non hai momentos para especulacións, a lanzamientos frívolos, ni moito menos. Agora hai que meter todo na cesta, todo o que poida. Novo ataque do equipo vermello. Roy, a sucesión de cruces. Que ben levado, balón o Longueiro. Sobre todo me quedo con ese pase pola espalda dinámico, en movimiento. Xa é difícil facelo parado, pero que ben habilitou o seu extremo pola espalda. O lanzamento aí de Tajes que petou no exceso de puntería, non? Efectivamente. Aí vai Nico con espacio en un contra un. Mejuto, lanzamento de Mejuto. Vaya chapa de Hugo. Pois Culleredo que reafirmando esa mellor defensa que no primer tempo. Ahora perde. ¡Ai, que erro! O máis listo da clase, Teo. Pois sí, hai que estar atentos sempre. Sí. O máis listo da clase sempre colle algunha, Y tenemos a repetición ahí, como se escapa balón. Quería correr Osiria. Oye, qué atento estuvo antes de replegar ahí. Y ahí, mira, Teo. mira. Otra vez, otra de listos. Ahí va Xoan na contra. ¡Oh, gol!
Culleredo. de Xoan Bello ahora, non? Gol de Xoan Bello, ten que solicitar outro tempo morto ao adestrador do Siria, Pois sí, porque se lle está indo o partido. ahora mismo sí. Vale, queda el Mejuto, queda Pedreira, queda Sunay. Entra Pablo, entra Álvaro, entra Varelas, está. Vamos a ver. Tranquilos con el balón en la mano, tranquilos con el balón en la mano. Cada vez que recuperemos un balón, cada vez que votemos, nos van a presionar. Entonces tenemos que observar a quién le soltamos ese balón. ¿Vale? Observar, no tengáis prisa por soltar el balón. Sobre todo si os presionan. Si tengo un tío delante, tengo 3 segundos, 3 pasos, un bote y otros 3 pasos para salirme de esta situación. No tengo que soltar el balón rápido, ¿vale? Observar, buscar al central, apoyaros en extremo e incluso que venga pivote. ¿De acuerdo? Venga, vamos ahí, hay que bajar antes de defender. Venga. ¡Oh! Instruccións claras para evitar esas situacións de presión, de incurrir novamente nun erro que Sí. lles poida dar un gol sinxelo ao equipo de... Sí, bueno, unha cortar con este tempo morto esa dinámica que viña o Culleredo moi lanzado e ordenar un pouquiño o ataque, máis que nada aclararlle as ideas aos seus xogadores para que eso, faltando menos de 10 minutos, que non se veñan abaixo porque é unha distancia totalmente recuperable. Vai Pombo co balón buscando a axuda dun dos seus compañeiros, aí outra vez esa imprecisión. Marcos buscaba o lanzamento, vai haber golpe franco. Aí vai Nico. Lanzamento de Nico, outra como se parada acaba. de Hugo. Pois se antes era Hugo Díaz o que estaba facendo partidazo, tivo que salir Hugo García a sustituílo e sigue sendo inmaculado o seu papel. O golazo agora de outro Hugo, da terceira en liza, Hugo Rodríguez. Pois aí vamos, entre Hugos vai a cousa, nestos momentos. Ataque para o equipo verde. Marcos, Mejuto que se desdobla. Con espacio Marcos levándose o seu defensor por forza. Esa Pombo con Marcos. Esa vigilancia extrema tamén outra vez. Outra parada de Hugo. Marcos o que están sometendo a presión e a defensa extrema, como di Tidis, Julio. Correcto, eso era o que E quería. outro Hugo. Hugo Rodríguez, séptimo gol. Pois non sei se chamarlle este equipo xa o Hugo Lleredo, Pois, pois sería un ben mote, un bo mote ese porque ahora mismo están desatados, están superando a Siria, que non sei se por cuestións físicas pois está baixando un pouquiño ese rendimiento, e son 6 goles en poucos minutos, porque se non recordo mal no minuto 20 estaban a 2 goles nada máis. Pois momento da Mopa. Sacar a pista. Inferioridade na defensa do equipo do Culle. Para darlle máis, aí temos a repetición, esa penetración, ese impacto na faciana de Marcos. Creo que provoca esa exclusión. Pois a ver se o Siria é o último tren que pasa, creo, se é capaz nesta superioridade rentabilizar ben esa superioridade numérica para apretar un pouquiño o marcador, senón pouco tempo vai a quedar. Balón para Saúl no extremo, paradón de Hugo. Oye, ainda por riba dunha cara directamente. Nesos xogos que teñen os porteiros e sobre todo os extremos, non nese aguante no aire, non nese salto que espera o xogador que rectifique. Ainda así sorrí, Sí, a súa posición, os porteiros, estos porteiros que veñen forjados. Ese lanzamento na faciana. Foi directo, non? Porque hai veces que si tocan un brazo pode despois, pero este foi directo co que conleva, con esa suspensión. Pois 5-5 que ven ese un contra un de Iago.
que vaya a sacar 2 minutos ao defensor. Pois aí Iago, como a pé cambiado, foi capaz tamén de contemporizar ese lanzamento e forzando ainda por riba. Ahora igualdad numérica para... Non, máis un para Siria. Digo, máis para un. Culleredo, perdón. 4 para Siria, 5 para VAR. Erro novamente no equipo de Bergantiños. Dos excluídos, sí. Hugo, vaya paradón. Paradón de Xano. Pois para non declinar xa o encontro a favor do Culleredo, estaba aí o porteiro do Siria impedir que maximizaran esa distancia. En esa defensa ahora de Hugo sobre Marcos. Sometido a vigilancia extrema agora mesmo. Sí, eu creo que tamén un dos motivos que o ataque do Siria este un poquinho máis parco, non? Máis tosco, sí. Sí. Fajardo buscando zafarse. Outra falta que consigue aí, gañando segundos para tratar de recuperar polo menos un xogador Siria. Aí Fajardo buscando ben Pablo Fraga. Buscándose un contra un. Oi, que ben, xa o conseguía e aviso de pasivo. Ben Marcos a recibir para xogar ese golpe franco. Marcos ven para Pablo, balón cara a Fajardo. Ahora sí. Ven esa continuidade agora. Ven esa continuidade, ainda estando Gol de Álvaro aí. en inferioridade numérica ahora. Gol de Álvaro. Recupera o VAR. Durante un segundo, 6 para 4. Hugo, balón cara ao extremo. E o gol de Tajes. Mais 7 para Culle. Menos de 5 para o remate do partido. Le va la continuidade, que ven Tajes aí. Saúl, para Pombo. Pablo, Nico recibindo, Nico no lanzamento, Nico que consigue o gol. Ese lanzamento potente en apoyo, sin que a defensa lle dé tempo a levantar brazos e os porteiros superado. Ainda así 6 goles arriba para Culleredo, que me parece que outra man. Iago, que desequilibrante nese 1 contra 1, ese contacto na man que outra vez penaliza o Siria para estar outra vez en inferioridade a menos de 5 minutos. Bueno, se me antoxa que o marcador vai estar xa decantado hacia un lado, non? Non vai a ter tempo Siria de reaccionar. Pero si non dudamos de que vai a seguir intentando e que vai a seguir remando para minimizar esa distancia. Ahora pasos de Hugo Rodríguez nese ataque. Siria que quere dar un poquinho de velocidade. Se anticipaba ahí Tajes sobre esa recepción de Álvaro. Le va ahí Nico. Nico que se lo va a intentar. Potencia de Nico, Ademais con éxito. Oitavo gol de Nico, que non quere dar o brazo a tercer. Distancia de 5 goles todavía, menos de 4 minutos. 5 goles que eses micropartidos que a veces pois nombramos así os aficionados ao balonmán, que foi de moito proveito para Culleredo, porque durante todo o partido estuveron igualadísimos, sobre todo no segundo tempo. Que ven Iago para Tajes, balón o pau. Pois oportunidade ahora para Siria, Pois sí, fa casi un pouquiño máis de 3 minutos. E agora como se anticipa. ¿Quién estaba aí, Xoan? Xoan, 1 contra 1, gol de Xoan. Que ben. Si o Siria podía ter algunha posibilidade nese ataque, moi ben aí Xoan Bello para interceptalo. Enterrou todas as opcións aí, Sí, a verdade que... Nico para Pombo, escurrese o balón, vai a haber balón de novo para VAR, que xa opta por non correr e asegurar o ataque. Sí, agora o Culleredo non ten motivos para correr, si para
Atacar pausadamente. Tajes novamente, outra vez o Pau. Pois Tajes, hai que quitarlle os adestramentos de puntería. De puntería, sí. Álvaro querendo zafarse aí. Moi ben, exige intensidade, ainda que o marcador xa este un pouquiño declinado, pero os dous equipos con intensidade. Lucas, Álvaro, que ven ese amago, balón para Lucas, non se atreve no lanzamento, sí. Pero toca Hugo. Menos de 2 minutos xa para este primer contacto destos cadetes para iniciar esta temporada 23-24 con este lucido formato de Copa de Galicia. Xoan para Roy. Xoan nuevamente. Iago que ven asistiendo aí na línea. Que ven ese golpe de muñeca. O golazo de Teo. Moi ben ese finalizando, deixando floxa esa muñeca e superando por riba o porteiro do Xiria. Aquí en uns minutos vamos a entrar no derradeiro minuto. Marcos. Ben parado novamente en falta. Marcos parece que semella sobre todo polo cansancio que tamén fixo que caíra ese rendemento do... Moitos minutos do ataque do Xiria, non? Sí. Iso xunto coas paradas dos Hugos. Correcto. Non vamos a dicir de un Hugo, sino que os dous Hugos, porque cando tuvo que salir Hugo García a pista nesa exclusión que levou a Hugo Díaz ao banco, respondeu as mil maravillas. Xoan, parada de Xano. Moi ben, tocando aí ese balón Cope. 20 segundos xa para o final. Aí vai con esa potencia, Nico, que non sei cantos leva xa. Teño en 9. A mellor se nos escapou algún, pero 5 segundos xa o partido finalizado. Remata aquí o partido, vai levar o gañador, vai a ser o Culle. Que en contra dese marcador que parece abultado, non foi así a loita aí no 40-20, que foi moito máis igualada. E o Culleredo que foi capaz de amortizar moito mellor eses micropartidos que tuvo a favor e despejarse aí do Xiria, que non foi quen despois de voltar outra vez o marcador a seu favor. Xiria que foi quizáis excesivamente dependente de Nico e de Marcos, los dous xogadores que foron os catalizadores do seu ataque, non? Sí, son os máis fuertes, os que máis mobilidade, máis desequilibrio un contra un. É moi ben visto polo Culleredo tamén, que lle facía unha pequena presión xa a partir da mitad da segunda parte para impedir as circulacións de balón rápidas. Bueno, ao cansancio, estamos en pretemporada. Bueno, ben leído ahora por parte do Culleredo. Ben, aí están ambos adestradores, tanto Alejandro Seijo como Antonio García. Son dous adestradores máis que experimentados como para saber ler ben os partidos. É o que lle fai falta ás bases. Pois vai a facerse entrega do MVP, do mellor xogador desta final, que vai a ir... Mira, o Hugo Lleredo, ¿ves? Ao final señor. Leva Hugo Díaz, pero por calquera dos tres Hugos, podría haber podían sido... saltar los tres, ¿verdad? Eu penso que, vamos, de feito, creo que cando hubo nombre antes do apellido, os tres se moveron. Sí, estaba un felicitando a Hugo Rodríguez, outro felicitando a Hugo García, outro con Díaz. Bueno, neste caso foi... En todo caso, nos encanta que haya esta igualdad, esta competitividad entre xogadores. Sí, vai a quedar, eu sinto con moito cariño, de verdad, o Hugo Lleredo de cadete masculino. Correcto. Vai a entrega de trofeos para o segundo clasificado, como nos gusta decir, máis que subcampeón o... Por suposto, ¿no? Hierros Varela Urbieta Xiria.
Quedar de segundo non é unha merma, ten que ser un orgullo. Hai que chegar hasta aí. Home, por vale, que é un suposto. traballo da tempada pasada que se recolle agora o froito, pero Bueno, hai que chegar, hai que traballar durante toda a tempada para que o ano seguinte se poida vivir esta final da Copa Galicia neste formato novo que adoptou a Federación Galega de Balonmán para a base. Temos a todos formando o trofeo. Ben levado ademais ese deseño dunha C para diferenciar da S que van a levar a Supercopa masculina e femenina neses duelos que se van a vivir mañán. Recordamos na Supercopa masculina o Frigoríficos do Morrazo co Cisne Colegio de los Sauces, e na parte femenina o Rubén Saporriño conserva Sorbe contra o Mecalia Guardés, no que son os equipos de maior nivel, recordamos da tempada pasada. correcto. Desgraciadamente o Cisne Colegio de los Sauces que baixou da Liga Sobal, este ano estará na División de Honor Plata, compartindo categoría Cobalinox Novax, que vamos a ver no turno da tarde no partido das 6. Ai. Porque aquí o balonmán non para, a festa do balonmán aquí no Gatañal, no templo do balonmán de Cangas. Por suposto, isto unha vez que empeza hai que deixar que fluya e que vai aí crecendo todo o que é intensidade do balonmán xa para... Recordamos que iso, o balonmán non para. Levamos a categoría infantil femenino, categoría cadete masculino. En o turno da tarde tenemos o infantil masculino ás 4 da tarde. Recordade tamén para aquí pola canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Vanse enfrontar o Carballal Colalín. En o turno das 6 da tarde esa final de Copa Galicia Senior masculino. Tamén na canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán, que se enfrontará o Ar Coruña co Balinox Novas. E despois as 8, pero xa emitido para canle autonómica para a Televisión de Galicia. Esa final da Copa Senior femenina que enfrontará o Balonmán Cañiza co Carballal. Festa do balonmán e mañán todavía máis balonmán no Gatañal, así que se queredes vivilo en directo e en vivo, estades aquí acollidos, conseguide a vosa entrada e acudide a vivir o balonmán. Xulio. E como non, nos recomendamos que se veñan aquí xa para empezar os preámbulos do que vai ser a temporada. Pois imos a tomar un descansiño para volver con folgos despois para o turno da tarde. Recordade, ás 4 da tarde comeza o primeiro partido. Vimos a tomar un pouquiño de aire. Moitísimas gracias por seguirnos e amenazamos coa tarde con volver. Con volver, sí. E esperamos seguir levando vos esta emoción do balonmán ás vosas casas, aos vosos dispositivos móviles. Vémonos un pouquiño máis tarde. Ata logo. Hasta ahora, Berto.